transmisión de la concentración de todos los viernes. El 16 vamos a Santiago. Os dejo con la concentración. WhatsApp. Ahora, Antonio García Gago. Xa son as 12 e ademais hai con toda esta lluvia que vemos aquí que nos está caendo, a ver si acabamos pronto, porque somos sacrificados, pero tanto non. Mira, bueno, como primeiro de todo, feliz ano novo. Igualmente. Bueno, ahora, mirade, as cousiñas máis ou menos son as que levamos todo o tempo e teremos que seguir loitando aínda este ano 2016. O que sí é importante, o que hoxe é o máis importante para dicir, é que estamos apuntando a xente para ir á manifestación o día 26. O 16. Sobre todo aquela xente que queremos ir en autobús. Está aquí Rosa que está apuntando, entón aqueles que que os apuntemos e os apuntamos nós, pero senón a dirección para apuntarse tamén hai un correo electrónico. Ese correo electrónico é plataformabardanza@gmail.com, que vos podedes apuntar ali perfectamente. Que non se sabe nada. Non se sabe nada. Bueno, a ver, ahora sí, non? Entonces, a dirección do correo electrónico é plataformabardanza@gmail.com. Aí vos podedes apuntar, só hai que poñer o nome e sobre todo hai que poñer tamén a parada onde queredes que vos recollamos. A Pobra do Caramiñal, que, bueno, en Pobra é ao lado dos semáforos, no Xardín. Entonces ali é un bo sitio, venimos das aldeas e concentrámonos ali todos xuntos. Despois, para aqueles que van en coche, que van no coche, a concentración é diante dos Sergas. Diante dos Sergas, en Santiago de Compostela. Aquí a recollida é ás 10:15. Ás 10:15 estaremos todos, o sea, virá o autobús, bueno, sobre todo tenes puntualidade, porque sabremos se van un autobús ou dos, veñen os de Ribeira e os de Aguiño, e xa nos concentramos todos aquí para ir para Santiago. Bueno, eso referente ao día das 16. O día 1 de febreiro tamén hai a manifestación en Santiago de Compostela de toda Galicia. Entón, despois tamén diremos, sobre todo ese día, como facer, porque tamén van a ir autobuses directos para Santiago para a manifestación. Cantos máis seamos, pois moito mellor. Referente ao problema do PAC, estamos o mismo. E seguiremos o mismo. Seguiremos o mismo mentres esperamos ahora a reunión que teñamos e despois sí que podemos facer un reconto do que nos está pasando, unha evaluación e poder cambiar a mellor algunhas das técnicas que estamos levando. Porque estamos no mismo, estamos sin PAC, a xente sigue indo a Ribeira, síguese capturando a Ribeira, o Barbanza tamén está cheo de urgencias, estamos na mesma circunstancia. Non estamos atendidos e parece que non nos queren facer caso. Bueno, pois veremos a ver se agora, poñéndonos ali as pancartas e dicindo os que estamos aquí, nós que estamos aquí, e sobre todo, non gritando, pero polo menos mostrando que non estamos de acordo ca política que está lendo, e moito menos. É dicir o mismo que se di antes, que non somos clientes, non somos clientes. E ademais hai unha cosa moi clara. Nós, a sanidade non é gratis. Nós estamos pagando con noso sueldo, con nosas aportacións á Hacienda. Nós estamos pagando a nosa sanidade. Estamos pagando a nosa sanidade, estamos pagando a nosa educación. Sin nosos impuestos non poden facer nada. Por lo tanto, o que queira a privada, que vaya a privada. Pero nós o que queremos é unha pública digna e, sobre todo, unha pública con dignidade. Que non nos estamos pedindo nin rogando, estamos exigindo o que é noso.
o que nos corresponde. Seamos xubilados, como por exemplo son eu, que tuve moitos anos pagando a seguridade, e con moito gusto. E os que están traballando con moito gusto están pagando. Por lo tanto, nós os políticos non se vamos a rogar nin a pedir, vamos a exigir o que é noso. E para eso están aí, para eso os votamos. E a sanidade é de todos os carices políticos. Non é de uns, é de todos. E todos temos dereito a ter unha sanidade digna e exigente, e de calidade. Non estamos protestando polos médicos, non estamos protestando polas enfermeras ni por todo o personal sanitario. Nós estamos protestando pola mala administración que fan os políticos da sanidade, que se estuvera ben organizada, hai cartos para eso e para moito máis. Por lo tanto, nós o único que temos que exigir o noso. E cantos máis sexamos, pois moito mellor. Aquí sí que a forza, a unión, vai a sorte. Bueno, pois, moitísimas gracias por vir. O tema está en que nós estamos protestando a función que están facendo os nosos médicos de salud a pan cortadísima. Están facendo un traballo casi, o sea, heroico, non? Por que o están facendo heroico? Porque son os seres, porque sempre, sin ninguna sola baixa, sin ninguna sola ausencia, está claro que pasa. Que xa agora vamos a 3 semanas, xa non estamos solo con 2 semanas como estamos nas fallas aproximadamente. Cada vez as cifras prolonganse máis. Porque non pode facer outra cousa. E sobre todo, se non corren as baixas e as ausencias dos compañeros. Bueno, gracias outra vez a todos por estar aquí. Sanidade pública, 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 non somos clientes. Vémonos na manifestación do día 16. Grazas. El viernes. Ah, bueno, tío, el viernes que ven. Viernes que ven. Estemos que hai a miña... Mira, hai que anotarse aí. En directo 8 minutos más 4 usuarios no me gusta. En directo finalizar. Motor. En directo. Encabezamiento cancelar. Terminar. Motor.